O orzamento medra en 300 millóns de euros, en números redondos. E o 100%, prácticamente a totalidade dese incremento vai para as consellerías que coidan das áreas ás que me estaba referindo. Consellería de Política Social, Consellería de Sanidade, Consellería de Educación e Consellería de Emprego. Lóxicamente, eso supón unha disminución noutras áreas, noutros departamentos da Xunta de Galicia, o da propia presidencia da Xunta, que ten os seus orzamentos teñen que baixar para que as áreas sociais poidan seguir fortalecéndose. Xa digo, son os orzamentos históricos que permitirán avanzar a hora de ampliar o que temos que seguir coidando, a oferta de vivenda, reforzar a partida para atender os dependentes, lo decía outro día no Parlamento, 88 millóns, casi 90 millóns de euros máis para atender a todas esas persoas que se incorporaron co plan de choque ao sistema de dependencia galego e queremos que Galicia se siga consolidando non só nunha forte sanidade pública, sino tamén áreas nas que somos referencia como o da prevención da saúde e todo o que ten que ver coas vacinas e os cribados. Imos mellorar tamén a rede de atención primaria, 1.747 millóns de euros, estou falando de sanidade, un 4,7% máis que no ano 2025, sube o dobre que o orzamento xeral e tamén, por suposto, recursos para seguir permitindo que en Galicia a educación pública sexa de balde dende a guardería ata que se remate a universidade.